el conta que cando ten que dotarse dunha personalidade alternativa, dunha personalidade paralela, o primeiro que lle van á cabeza é o nome era un botánico brasileiro, que se chamaba tal cual, Afranio do Amaral, e entón ten que botar mal dun nome repentinamente porque ten que dicir quen é nunha situación delicada, e entón pues, acorda que a partir de agora se vai chamar efectivamente Afranio. O que pasa é que para, digamos, dar veracidade a esa imaxe de esmoleiro, de pobre, de pedir que andaba polas portas, pois efectivamente vai incorporar o señor Afranio, que, bueno, daba sempre, na Galicia rural sempre daba, digamos, ese punto un pouco de, bueno, de certa simpatía cara a ese pobre de pedir que andaba por. Eu non tiña constancia de que houbera casos semellantes ao del, non? Como é posible que unha persoa perseguida, unha persoa polo que ademais se ofrecía unha recompensa monetaria moi importante para a época, se non recordo mal, creo que se falaba incluso de 50.000 pesetas da época pola súa cabeza. Como é posible que un home nesta situación poda fuxir, poda permanecer en Galicia durante tanto tempo, porque claro, logo efectivamente trasladas a Portugal, pero que permaneceu en Galicia durante moitos meses e pasando situacións realmente por veces complicadas, pero sí é certo que foi unha experiencia verdadeiramente sorprendente. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.